benvidos a Santiago Si. Hoxe temos connosco unha muller que ten unha vida do máis apaixoante, porque é unha vida onde a literatura sempre forma parte dela, pero en diferentes facetas, na ensinanza, na cociña e agora tamén nos textos religiosos. Araceli Filgueira ven presentarnos hoxe a primeira vez que se traduce o galego Santo Rosario de Escrivá de Balaguer. Araceli, benvida. Moi boa. Mira, a min chama moito a atención, porque unha traducción xa me parece algo moi complicado, non? Porque non é simplemente traducir palabras, é traducir un sentido, un sentimento. Pero xa traducir un texto religioso xa me parece como algo, bueno, que hai que pensarlo dúas veces. Como te enfrentas ti? Como chega a túas mans primeiro a traducción deste libro e despois como te enfrentas ti a ese traballo? Mira, eu coñecín a San Xosé María nos anos 60. Si, eso contas ti. E, claro, para min, o feito de que intentasen facer esta traducción a nosa lingua, pois vamos, foi unha honra, pero claro, tamén un reto. Claro, porque é un libro traducido a 25 idiomas, non? Ou a a máis de 25 idiomas. A máis de 70, o sea, que é un libro que está... idiomas da India, de África, Filipinas, América do Sur... É un libro que está en todos os continentes e traducido a preto de 80. Dixen América do Sur, pero non é que este traducido a idioma latinoamericano, sino que está traducido a quechua. Sí, é que está traducido incluso a dialectos, o sea, que non é que sexa... O sea, vamos, é un libro que está espallado, o sea, por todo o mundo, porque recolle unha a faciana de San Xosé María, o sea, moi persoal, o sea, moi íntima. O sea, eso que el dicía, o sea, de que na vida para rezar o Santo Rosario o que hai é que meterse, que contemplar os misterios. O sea, vai no facendo neste libro a través de un amigo, o sea, el máis un amigo que percorren e que penetran cada un das escenas do Santo Rosario. Entón, claro, eso faiche que ti, cando les, sínteste como o que el quería, unha personaxe máis. Ti és un dos pastores, ti és un dos que está mirando a paixón, o que está escoitando a súa predicación. Entón, claro, que ocorre? Que a linguaxe de San Xosé María pois é unha linguaxe enormemente rica, o sea, cun castelán maravilloso, pero ao tempo, o sea, as expresións afectivas, o sea, son dificilmente traducibles no sentido de que o sea, son como moi claras, o sea, moi específicas. E para poder traducilas eu tiña dúas posibilidades. O sea, por unha banda, o sea, xentas veces dicía, pois, por exemplo, no nacemento do neno Xesús, pois baixiche ao corazón a ti como unha nai galega, o sea, manifestarlle na nosa lingua, pois, o meu ruliño, o meu asuserre, meu queridinho da alma, pois, cousas deste tipo, pero claro, é que aquí San Xosé María, que é enormemente teolóxico, o sea, que ademais métese el plenamente, o sea, o que di, o sea, no seu terceiro misterio é meu rei, meu Deus, meu amor, meu todo. O sea, que esa entrega persoal que el fai, o que quere dicir que ti, aínda que quixeras, non podes pensar que vas a poñer. É un texto moi claro no que ti... É un texto moi claro que hai que tinguirse ao que é o texto, e que ti buscas sempre a palabra exacta. A palabra axeitada ao que el quere expresar. Ademais, que hai que ter en conta que ten todas as palabras e todas as verbas un fundamento teolóxico, e que entón o que eu coñezo ben a vida de San Xosé María, lin case todas as obras que están escritas sobre el, e ademais, cando saiu a edición crítica de Santo Rosario, leína a modiño para poder interpretar, o sea, a xeito o
que el dicía, claro, isto avalado polos que coñecían moito ao autor e que, ademais, fixeron esta edición crítica. Esta edición, a primeira edición ao galego de Santo Rosario, chega da man de Follas Novas e é unha edición moi coidada. Despois deixamos a portada para o final, para que me expliques. Pero, por exemplo, entre cada unha das... como se denomina? Dos misterios. Ao inicio de cada misterio hai unha fotografía, aquí se pode ver, hai unha fotografía que corresponden a imaxes ou a cadros de igrexas das 4 provincias galegas. Sí, era unha teima que eu tiña, porque fixeronse... Entón, hai algo de Araceli tamén, aparte da traducción, que nese caso eres como un vehículo respetuoso, a selección das imaxes, bueno, foi tamén cousa miña, porque que pasaba? O sea, que en moitas das traduccións que se fixeron, por exemplo, na mexicana... Temos verdadeiras maravillas en imaxinería. Nós temos verdadeiras maravillas. Eu dubidei, o sea, en principio, pescudei a ver que atopaba na pintura. Despois pareceume que podería ter éxito grabado, o sea, porque varias das edicións, algunhas recollen debuxos, outras recollen grabados e outras, por exemplo, a mexicana, de cadros mexicanos, o que fan é despois traspasalo a un debuxo que reflicte o que aparece na pintura. Pero outras están feitas en cerámica, en azulexos, o sea que hai, vamos, ilustracións de edicións, incluso hai unha edición preciosa de Alberto Durero, que é a 13 edición castelá, que eu a tive, é do ano 73, e eu regaleilla a un grande amigo meu, o sea, sacerdote nas súas bodas de ouro. Bueno, este finou fai uns meses e a verdade é que era unha edición coidada, preciosa, máis grande, o sea, que tamaño cuartilla, bonitísima de Durero. O sea, que hai en edicións e en ilustracións, pero eu quería, o sea, que fose moi noso, e que estivesen representados, pois mira que nos, coa devoción que existe en Galicia, a Virxen, hai romarías, vamos, eu creo que non hai pobo de Galicia que non teña unha romería, todas as vilas, o sea, todos os santuarios, bueno, e no barroco, é que aquí... Entre romerías e festas gastronómicas... Sí, bueno, aquí é que normalmente, ademais, moitas das festas gastronómicas ten en conta que coinciden coa romería, claro, iba a dicir agora. E tan galega é, tan nosa é que a imaxe da portada é dun dos autores tanto de escrita como de imaxes máis recoñecibles con máis sona da historia da cultura galega, porque é de Castelao. Pois mira, é de Castelao e ademais para min, o sea, ten unha connotación moi afectiva. Eu quería que fose de Castelao porque Francisco Daniel Rodríguez Castelao foi moi amigo do meu avó e do meu pai, e nós conservábamos na casa esta amizade coa irmá Contareis. O sea, de xeito que eu tiña a ilusión de que fose na coberta, na portada, unha representación súa. Tiña na casa uns libres que lle fixo el ao meu pai coa Virxe do Pasariño, o sea, na que aparece o Monxe da Armenteira coa Virxe que se lle apareceu o Monxe... Castelao fixo a teu pai un ex libris... Castelao fixo ao meu pai un ex libris. Pero que xolla! Unha xolla, o sea, que ten todos os seus libros impreso coas libres que lle fixo de Castelao. Os libros de Filgueira Valverde teñen... Coas libres de Castelao. Teñen uns libres de Castelao. O meu pai, cando morreu a miña nai, elixiu para o seu recordatorio unha imaxe das cruces de pedra na Galicia. Para a súa fixemos o mesmo, puxémoslle outra. Claro, non me parecía poñer unha imaxe mortuoria no Santo Rosario, que recolle pois escenas de moita ledicia, non? O sea, non só os misterios dolorosos.
E, bueno, pois por fin atopei unha felicitación de Nadal que o meu pai escollera de unha reproducción que hai no museo do tímpano oxival da igrexa de San Francisco en Pontevedra. É unha aguada que fixo Castelao e que ten uns colores preciosos. Entonces, pois, Sí, é do menos recoñecible de é Castelao, o é menos moi bonito. é o menos recoñecible. Por eso me gustou, porque ademais vese, bueno, que está feita con verdadero agarimo. O sea que Si é unha imaxe completamente nova do completamente nova, artista. sí. O sea que é a reproducción, o sea, dese timpano oxival, e que a verdade é que Follas Novas conseguiu facer unha reproducción preciosa e gustoume tamén moitísimo o fondo que lle puxeron, ese color así difuminado que non é moi concreto, pero que encaixa perfectamente coa aguada, coa reproducción da aguada, vamos, o sea que fixeron unha impresión boísima, porque tamén as reproduccións das imaxes, o sea, ademais eu buscando as imaxes, que hai moitísimas, quería que por unha banda formasen un conxunto armónico, o sea, que correspondese, pois, Si que a fose un unha, todo. claro, que fose un todo. Entón, a máis antiga é a da Catedral de Lugo, o sea, que é plateresca, pero os demais son do barroco dos 16 a 17, o sea, do mosteiro de Santa María de Monte de Ramo, o sea, Todas as imaxes teñen un porqué e todas as imaxes teñen un significado que é o máis todo en un importante. significado e ademais teñen un significado axeitado o que San Xosé María di en cada un En dos cada un dos misterios, misterios, claro, o sea, que efectivamente. fan referencia ao que el explica, Claro. o sea, que non son só a representación do misterio, sino que Sí. son o que el pois chegou María, o sea, E non é simplemente a un Isabel. gusto Claro, estético. porque hai que ter en conta que neste libro, o sea, aparte dos textos de San Xosé María, lo que fai é que ten moitísimas citas do Antigo e do Novo Testamento. Entón, claro, referentes a esas citas e ao que ele escribiu é o que vai das ilustracións. Pois hoxe falamos con Araceli Filgueira de Santo Rosario, que está editado por Follas Novas por primeira vez en galego. Facemos un pequeno parón no programa. Temos outros contidos, pero se temos aquí a Araceli Filgueira, temos que falar de cociña. Eso será nun cachiño. A ver, el tabaco es perjudicial 100% para la boca. Existe una clara relación entre el consumo de tabaco y la aparición de cáncer oral. Por lo tanto, un paciente que fume pues tiene muchas más probabilidades de presentar un cáncer oral. Por lo tanto, a partir de una determinada edad debería hacer revisiones con más frecuencia. Además, muchas veces está relacionado el consumo de tabaco con una mala higiene y esto va a producir que empiecen a aparecer problemas periodontales, ya que uno de los factores que producen estas patologías es precisamente el tabaco. La verdad es que a los fumadores le preocupa más las manchas de nicotina que dejan en sus dientes, sobre todo si es en la cara anterior, que por ejemplo el estado de sus encías o la aparición de una lesión, pues generalmente suele ser de tipo blanquecino, una leucoplasia, que es una lesión precancerígena. Yo siempre soy un poco incrédula y no creo que vaya a ser capaz de conseguir que un paciente mío deje de fumar, porque si no deja de fumar por la posibilidad de padecer un cáncer de pulmón, pues porque se le mueva más un poquito el diente, pues no suele ser muy efectivo, la verdad. Entonces sí que es cierto que afecta a ciertas estructuras de la boca, está totalmente demostrado,
pero no tienen la conciencia de que eso sea tan malo. Entonces te vienen a la consulta para que le hagas una limpieza porque tiene unas manchas de nicotina, que por otra parte le van a aparecer a los 2 meses de realizar la limpieza, si sigue fumando con mucha frecuencia. Cuando los pacientes dejan de fumar, la verdad es que la encía lo agradece y los cambios son inmediatos. Nosotros solemos realizar tratamientos periodontales, de raspados y alisados si es necesario, y limpiezas dentales, y la encía pues, se desinflama y adquiere un aspecto sano. Está mucho menos inflamada, de color rosita y no tiene ese aspecto rojizo que suele tener la gingivitis. Además también comentan pacientes que dicen que notan mejor los sabores, ¿no? La nicotina pues también puede afectar a las papilas gustativas. Entonces, bueno, son todo beneficios, igual que también hay algunos que tienen boca seca, que notan algo de mejoría, así que hay que animarse para dejar de fumar, que tiene muchos beneficios y no solo el cáncer de pulmón. Hoxe temos connosco a Araceli Filgueira, que foi a encargada de facer a primeira traducción ao galego de Santo Rosario. Pero claro, é que Araceli Filgueira forma parte de todos nós porque ela é a coautora dun dos libros de cociña máis vendidos en Galicia, como foi Cocina Gallega, en España, supoño, non solamente en Galicia, e fora de España. Mira, ti ten en conta que o libro este da Cociña Galega, de Álvaro Cunqueiro, de Antonio Drozola, que fai a bibliografía, coas recetas que fixen eu, está editado no ano 81. Saiu do prelo no 82, sí. O sea, que empezou a venderse. E xa no 83, no 84, o sea, saíron non sei cantas edicións, porque estaba xa nas librerías de Nova York. Todos sabemos. O libro da Cociña Galega en castelán, porque posteriormente fíxose unha edición en galego, pero chamáranme desde Barcelona porque esgotaban a edición e querían que fose que lles mandase a amiga seu o libro, se o topaba por aquí por Galicia, porque non tiñan fora. Dende ben noviña, ti contas, por exemplo, que aos 6 anos facías croquetas xa. Sí, é que a min encantoume a cociña desde sempre. O sea, que hai cousas desas pero tamén porque tua nai cociñaba moi ben. Mira, miña nai cociñaba moi ben e aprendí a cociñar moi ben a xente que tiña ao seu redor. O sea, rapazas que tiñamos na casa sempre saíron feitas unhas moi boas cociñeiras porque ela dirixía. E a min, bueno, gustoume de sempre, e desas cousas que tamén, esa maior de 5 irmás, o sea, as xudas na casa. No Nadal xuntábamos moitísima xente, o sea, cheguei a cociñar para 30, 34 persoas. Entón, claro, queres que non, pois vais indo e perfeccionando o que faz, e bueno, é cuestión un pouco de irse metendo, non? Sabes tamén o que penso, pero penso agora falando contigo, vemo a cabeza, que supoño que tamén eran uns tempos onde era tan difícil conseguir todo, non? Calquera ingrediente para facer un plato, que se lle prestaba como moito mimo. Eu imagino esas croquetas das que ti estás falando, eu xendía fago croquetas, primeiro non as fago, e segundo as fago correr, non? Veña, que faga bechamel rápido, en cambio aquelo eran os tempos, non? Os tempos, me refiro ao tempo, máis que o tempo de que repouse, que enfríe ben, que... Mira, que foran moi ben feitas, porque na casa, o meu pai tiña o costume de traer a xantar amigos, o sea, pero viñan desde un embaixador, se quería coñecer a nosa cociña, o que era unha familia galega, o sea, pois, bueno, o sea, Álvaro Cunqueiro estivo comendo moitas veces na casa, o sea, Otero Pedrallo, bueno, Piñeiro, a Bertusilla, o sea, pois moitísimos galeguistas, moita xente, moita... bueno, xeite moi importante, que a meu pai, como sabía que a miña nai saía do paso, enseguida, con calqueira cousa... Pero lle avisaba con tempo? Non, lle avisaba igual, pois, con 2 horas. Con 2 horas? Con 2 horas, o sea, que a miña nai estaba feita a estas cousas. E tua nai co que tiña na casa? E miña nai co que tiña na casa, o sea, facía, mandaba a buscar unha carne, poñía o minuto que
saía allí bordada e despois pois o que fora. E se non, sen había un caldiño como caldo, estaba bastante bo, pois daba o caldo pasado cuns picatostes que aquelo parecía outra cousa. Claro. O sea que, pois con todas sin selezazas, sen complicacións, o Claro. sea que entón, pois aprendín dela, o sea, a ser capaz, pois eso, de cociñar rápido, o sea, de cousas que estivesen, pois, moi gorentosas. E hoxe en día non che dá, non digo rabia, non? Porque rabia é unha palabra como fea, pero non che dá un pouco así de resquemor, non? Que ao final un libro de cociña, quen o escribe na actualidade, ou quen é o protagonista é o cociñeiro, é a persoa que elabora, e que o libro, bueno, pois ao final, como Cunqueiro, quedou como cabeza un pouco do libro, non? Non, mira, eu cando me falou Odriozola, que foi o que me dixo se quería facer o libro este con Everes, a verdade é que deu-me hasta un pouco reparo, fíxate tanto, que vendín todos os dereitos. Sí, O sea, sí, que sí, foi sí. unha cousa desas que faz estando eu traballando en bibliotecas. O sea, que o pecado todavía maior. Pero é que pensei, bueno, si de cociña, o sea, non é meu, eu estaba non valorabas o que claro, sabías. metida cos gremios, traballando, que fixera para a Gran Enciclopedia Galega, o sea, a voz gremios, estaba metida noutros chollos, o sea, non na cociña, o sea, de feito, pois, a miña cociña, pois eso, era pois unha afición, o sea, pero, claro, o sea, díxome isto, bueno, falei con Álvaro, pareceulle moi ben, e a verdade é que foi estupendo, o sea, porque é unha sintonía moi grande, o sea, e bueno... Ti contas a anécdota de que Cunqueiro xa estaba moi maior, moi maior e maliño. E maliño, e xa non puido probar todos os platos do libro. Nin todos os platos, nin casi ninguns, vamos, os que fixen, porque eu, a última vez que fun velo para que seleccionase, por exemplo, quito as berenxenas, que non lle gustaban, e algunhas cousas que dixo que non eran moi galegas daquela, claro, agora xa temos moito máis cousas nosas, pois dixen eu, pois, mira, vou levar algo a Álvaro tal, o sea, porque seguro que lle fai los me non lle fagas, porque faille mal, non o pode tomar e vai sofrir, o sea, que nada, vai velo, estás con el e demais, e non estes tampouco moito tempo que non está para amo. Non está para... Claro, pero cariñosísimo estivo, o sea, era un agarimoso, a verdade é que ao meu pai quería moitísimo, e bueno, e aí comigo estivo sempre tamén. A verdade é que é un orgullo, che dicía un pouco do resquemor, pero é un orgullo compartir, non un nome. Sí, é un orgullo que ademais el recollera todas as recetas nosas. O problema que tiñan era que para unha persoa que ia a cociñar, como a nosa cociña de entón, postas de un chisco daqui e outro pouco sí, claro. con unha manchea, entón ya, un mollo de grelos, pois dis, bueno, que é isto, non? Claro, sobre todo se a cociña é de fora, cociñas fora de Galicia. E claro, o feito de pesalas e medilas para mí foi o máis custoso. O sea, porque E despois como eu proveinas todas, Ti probachelas Son todas? 676 recetas, porque quixen que fose capicúa, e proveinas todas. Mandaba as veces, porque estaba aquí facendo en Santiago, o sea, mandaba as veces, o sea, aos meus pais, o sea, a Pontevedra, por unha amiga que viña de Vigo, cando preparábamos os textos de galego, o sea, para que probase, tomasen, porque igual no día facía 10 ou 15 cousas, comía algunhas, pero como ademais tiñan que ser as cantidades exactas que eu viña, eran para 6 ou porque eu pensei sempre que as receitas tiñan que ser para 6, porque así quedan moi ben, se ti as partes para 3, a metade, e se non, se as divides en 3, pois quedache para 2. Pero que lista eres. Claro, efectivamente, porque eu pensei para 6 e que realmente son recetas de moitas... Claro, pero que tipos... A metade pola con moita facilidade, e cociñas para 3, que 3 é moi doado, que estea na casa, e que non te sobre moito, se son de bo comer, pois quedanche exactas para 2, e se non sobreche un pouco, pero se queres a facer exacto para 2, divídelo en 3. É fantástico. E, por exemplo, xa temos que ir rematando, que lástima, temos que falar moitas máis veces, Araceli. Por exemplo, como seleccionas unha masa de empanada? Porque hai masas de empanada como... Empanada de millo, non, empanada de trigo, perdón, non a de millo. Hai masas de empanada como casas aí en Galicia. Cada un faina dun xeito. Mira, eu seleccionei varias, e unha que ten moito éxito é a que me deu
a sogra do meu irmán, a da A miña empanada de cuñada Elena, Josefa. que era a empanada de Josefa. Josefa era prima de San das Canicas, un cociñeiro estupendo. E entón, pois, esta masa, aparte de que as masas que puxen saen sempre, o sea, é que esta é moi gorentosa, a case todo o mundo gustalle como este tipo de empanada. O sea, claro, é unha empanada grosa, o sea, de bastante masa, non é as que fan agora de empanada Era de finiña, pan, é empanada pero de era pan, de sí, antes. sí. O sea, que porque antes xa sabes que a empanada o que se facía era con todo con pango dentro e despois levantábase a tapa. O sea, non eran as empanadas, vai dir que as empanadas de agora surdiron das casas de comidas e dos bares, porque claro, tiñan que cortale, non querían que se viso que tiña dentro. Claro. Pero como era isto? Espera, levantábase a tapa? Claro, ti facías unha empanada, o Sí. sea, co reborde todo debusado, altiño, e coa tapa. Entón, quitábase así a tapa, quedaba co reborde. E por que algunhas empanadas levaba entero o congro, o ben Sí, tiña... para que se vira. Claro, para que se vise. O sea, que tipo E despois que a ireses, empanada- levaban os osos, os polos. Claro, ten moito máis sentido entón empanadas eso que diste que se Claro, lle boten. claro, porque se cortaba despois e dabache unha parte de arriba e o daba iso, e o contido. A tapa te cortábase... A tapa de arriba cortábase, cortábase en cachiños e se en servía. casiños e se servía. Claro, Araceli, necesitamos moito máis tempo. Que prazer falar contigo. E eu contigo tamén, a Moitísimas- verdade que foi unha tertulia Sí. encantadora. Pasou así rapidiño. Moitísimas grazas por Pois vir nada, ata gracias aquí. a vos, antes dicho. E esta é a túa casa, é simplemente para falar eso de cociña, de historias, que terás 1001, tanto túas como do teu pai, pois esta é a túa casa. Moitísimas grazas. Moitas grazas a vos. Nos marchamos. Hoxe tivemos a sorte de coñecer un pouquiño máis a Araceli Filgueira e eso son a sorte, pois eso, de ter un programa como este en Correo Televisión. Este é Santiago Sí. Sexan moi felices.